Avante LGBT+, é unha asociación formada por membros do colectivo LGBT de diversos puntos da Galiza. Nacimos en Santiago de Compostela no ano 2017 e a nosa actividade construíse arredor de 3 piares: a formación, tanto dos membros da asociación como do público xeral, a reivindicación dos dereitos LGBT en todos os ámbitos da vida, así como a colaboración con outros colectivos feministas, soberanistas ou de defensa do sector público, e o ocio, xa que consideramos que as persoas LGBT teñen dereito a un lecer seguro no que relacionarse libremente con persoas afíns.